Paula Rego é a batería de Agorafobia, unha banda de rock que seguramente coñecedes xa moitos e moitas de vós, unha das bandas de rock máis destacadas do país nos últimos anos. Se cadras vistes tocando en Muros, no Castelo Rock, ou puidestes vela noutros moitos puntos da península ou do mundo, no Reino Unido ou nos Estados Unidos, ou penso que ata nas Filipinas. O seu último disco publicaron hai xusto un ano, Unaligned, e claro, pensade que foi isto poucos meses antes de que chegase a pandemia. Así que despois tamén vai ser moi interesante falar con ela, con Olga e con Lula, de como a pandemia está atravesando as nosas vidas e as delas e as súas carreiras. Pois resulta que Agorafobia son unha banda na que todas son mulleres, que é algo que aínda hai a quen lle parece exótico, a pesar de que pensade, nunca nos pareceu exótico que a maior parte das bandas de rock só estean formadas por homes. En fin, aínda máis exótico pode parecer, e aínda menos referentes temos, e esta é unha palabra moi importante hoxe, referentes, os que hai, os que non hai, as que hai e as que non hai, pois aínda temos menos referentes de mulleres que tocan a batería nun grupo de rock. Así que podedes imaginar xa que detrás da historia de Agorafobia, que detrás da traxectoria persoal de Paula, ten que haber unha historia interesante. Unha historia interesante que vai compartir connosco enseguida, cando queiras. Paula Rego, convosco. Bueno, hola a todos e todas. A ver se sei como se encende isto. Antes de nada, decirvos que estou encantada de estar aquí hoxe. Como ben dixo Belén, isto é gracias, a Patricia Hermida, sobre todo, que foi a que montou este sarado e que nos dá un pouco a oportunidade de contarvos como nos metemos eu, Lula e Olga en cada súa movida. Gustaríame empezar, se isto vai, non sei. Vale. Eu son baterista profesional. A día de hoxe podo decir que me dedico completamente a isto. Isto ven, pois, de unha certa historia. A miña historia empezou cando eu tiña aproximadamente 13, 14 anos. Eu estudiaba nun concello no cal tiñamos unha aula de música equipadísima. Tiñamos batería, tiñamos baixo eléctrico, guitarras eléctricas, teclados, pianos, guitarras españolas. Tiñamos un montón de historias. De feito, adxunto esta foto que me dá moitísima vergonza de cando eu tiña máis ou menos 13 anos, non tiña nin idea de tocar, pero aí estaba eu para a foto. Pois nada, a misión do noso profesor de música, que, por certo, tiña moitísima vocación e moitísimo interés, que é moi importante, era que todos saísemos da aula de música sabendo tocar un pouco de cada instrumento, de guitarra, de piano, de batería. Entón, as clases basábanse en montar cancións, en facer grupos dentro das aulas, o cal é moi interesante. Entón, a primeira vez que me sentei nunha batería, eu recordo, estaba nerviosísima. A mí sempre me parecera algo moi complicado. Eu vía festivales de fin de curso con xente tocando ese instrumentos, eu sempre decía, isto é imposible porque tens que mover os brazos, as pernas, moita coordinación. A primeira vez que me sentei, flipei porque dábaseme ben. Dicía, pois podo levar un ritmo, pois podo tal. Entón, a raíz desa sensación, como que me fun empoderando e ao mesmo tempo me fun como obsesionando co instrumento. Eu recordo que a partir de empezar, eu paseime, de feito, todos os recreos a partir dese ano no instituto, encerrada na clase de música con outros compañeiros, facendo, non sei, sacando cancións. Dolores se chamaba Lola, etcétera, vamos. Tamén foi cando coñecín a música rock, foi a través deste profesor que se chamaba Xiao. Claro, eu non tiña ningún tipo, na miña casa non teño músicos, non tiña ese tipo de referentes do que estábamos falando. Entón foi este profesor que me puxo un pouco no mapa pois o que serían os meus referentes daquel momento, que eran, para empezar, John Bonham, batería de Led Zeppelin. Led Zeppelin para mí foi a miña primeira banda top de decir, eu quero ser esta persoa, eu quero ser este tío que toca tan bruto, quero ser igual que el. O meu segundo referente, outro home, por suposto,
Joey Jordison, batería de Slipknot. Isto xa non sei por qué, a verdad. Creo que era polo show, non por máis ben a nivel showman, máis que como artista. E por último, a miña máis importante referencia, unha youtuber que se chamaba Metal Cohen, que me encantaba, eu flipaba con esta tía. Botábame as tardes, porque claro, daquela 2007, 2008, foi cando xurdiu máis ou menos YouTube. Botábame as tardes vendo os seus vídeos, as versións que ela subía, intentaba imitala. E ao mesmo tempo non entendía, porque todos os comentarios que tiña nos seus vídeos eran prácticamente negativos, de payasa, non tes pegada, a ver cando podes facelo mellor, comparando con outros tíos. E dicía eu, por que esta así e outros youtubers probablemente máis mediocres non? Pero isto xa é unha cousa da que vamos a falar seguramente todas nós. Entón, bueno, que pasou cando lle dixen a meus pais, mira, que me mola a batería? Pois que me dixeron, no, a batería no. Ti en todo caso, guitarriña ou un piano, non así unha cousa máis de casa. Eu dixen, no, eu quero batería. Entón, bueno, claro, a ver, tampouco, digamos que non é o máis normal, ou polo menos nesa época non era o máis normal que unha rapaza se puxara a tocar a batería, entón eles daban por suposto que me iba a aburrir. Entón o meu profesor de música, outra vez, forma parte desto, tuvo unha reunión con meus pais e dixolles, mira, eu vexo que a rapaza ten interés, polo menos deixa de asistir a clases. Entón empecé a clases, meus pais dixeronme, bueno, se aguantas en clases e non te aburres, pensámolo. Entón aí estaba eu en clases practicando, bueno, eso sí, compraron unhas baquetas, non me separaba das miñas baquetas. En clases practicando con cojins, nos sofás da casa, nas sillas, en todo, vamos, mantas. Así me pasei polo menos un ano, hasta que ao ano pois dixeron, veña, pesada, pois compramos unha batería. E compráronme esta batería que para min era a mellor batería do universo. Marca Fame. Maravillosa. Pero claro, gracias a ter unha batería, puden formar as miñas propias bandas, que eso ao final é o que ti queres, o sea, tocar está ben, a tocar na casa está ben, pero ti queres xuntarte con xente e facer música. Entón, a miña primeira banda foi no 2008, máis ou menos. Non tiña nin idea de tocar nin de nada, pero, bueno, aí estábamos. De feito, esta foto hasta creo que era nun bar da mesma localidade da que eu son, o sea, non tiñamos ningún tipo de pretensión, só queríamos pasalo ben. Éramos varios rapaces e varias rapazas, o sea, nunca... Tampouco nese punto estábamos pensando, somos banda femenina, somos banda masculina, non había eso. Bueno, non era unha cousa profesional, era un hobby, nos estudiábamos, dedicábamos unhas horiñas á semana e pouco máis. Pero que pasou? Que no ano 2013 chamaronme para tocar con estas tolas, que son Agorafobia, e dixen eu, claro, aquí xa cambia a cousa. O sea, eu pasei de tocar en bandas de eso, cerca de Padrón, que é onde eu son, pois ali, en Baretos, a armar un grupo no que, entre comiñas, se espera algo, non? Porque que pasou? Xunteime elas en 2013 e nós empezamos a presentarnos a moitos concursos para ver onde sona a campana. E sonou a campana nun concurso dunha coñecida compañía telefónica e gañámolo, polo que sexa. Entón, nos flipando, claro, levábamos tocando xuntas 2-3 meses, non tiñamos nin idea de nada, nin idea de compoñer, nin de tocar, nin de xirar, o sea, apenas salíramos aínda de Galicia e collen e dignos, nada, tedes que gravar un disco en Madrid, e nós con que cancións, non temos cancións, oh, Dios mío. Tedes que gravar un disco en Madrid e a partir de tocar teloneando a grandes bandas en salas inmensas por España. E nós, claro, o sea, era un pouco, veusenos un pouco grande todo, pero fixémolo, cumplimos, valeunos como unha experiencia moi positiva para aprender e, sobre todo, para ver como é a industria por dentro. O sea, o que nos atopamos, sobre todo, foi que sí, que tocábamos en sitios, tocamos na Sala Riviera de Madrid, tocamos en salas moi grandes por España, teloneando. O que vimos é que nós éramos o grupo de letra pequena, que non lle importaba a nadie, e que non tiñamos dereito nin a camerino. O sea, non nos deixaban, os artistas nin nos miraban a cara, vamos. Pero, claro, son cousas que hai que ir aprendendo. Que pasou?
acabouse o concurso tiña un período de duración, ese premio, así que se acabou o concurso, chao, volvemos aquí a Galicia, tocando nos sitios de sempre. O cal está moi ben, porque o que nos encantou sempre foi tocar sitios grandes, pequenos, dábanos igual. Pero nese momento que empezamos a ser máis coñecidas, empezamos a ver situacións que non nos gustaban moito. Como, por exemplo, que te chamen para tocar en un bar, un sitio que non está nin acondicionado para dar concertos, e pregunten se sodes esas chavalitas que tocan. E que vayas a tocar, non che deixen apenas facer ruído, non, como que ao final te das conta de que ti eres o espectáculo, pero non a túa música, non? Ou, non sei, montar as túas cousas, eu, por exemplo, que son batería, montar as miñas cousas en un local, e, bueno, a min que me axudan a cargar pareceme estupendo, a min eso non me senta mal, pero que me veñan a decir, nena, saca dai que ese tornillo preto cheo que ti non tes forza, que non sei que, esas cousas, pois, están un pouco fora de tono. Bueno, pero aínda así, nada, seguimos durante eses anos xirando por diferentes festivales, sobre todo galegos, medrando cada vez máis como banda, xuntámonos a nosa manager, que tamén foi un pouco a que nos enfocou para seguir profesionalizando a banda, que lle estamos moi agradecidas. E tamén, durante un breve período de tempo, pasei no tocando con un grupo que lle teño especial cariño, que son Noite Fechada, co que pasei momentos boísimos, e que me dou tamén outra perspectiva do que é pois ser muller e tocar nunha banda con homes, porque hasta ese momento, digamos, que eu vivira o que era estar nunha banda, entre comiñas, femenina, hai cousas que sempre dei por normal, non? Como, por exemplo, que che, non sei, que quedes nun caché e ao acabar o bolo che queiran quitar 200 euros do precio final porque sí, ou ese tipo de historias. Curiosamente, con eles non vivín nada deso, o cal me fai pensar, pero sí que é certo que vivín outras cousas, como, por exemplo, que me confundisen constantemente ca moza de algún deles. Ou recordo perfectamente un día indo a un bar a tocar, xa non recordo nin onde era, que claro, me din, nena, ti queres algo? Nada, tal, non sei que lle son a batería. E me contestan, ostras, pero eres a batería? Pero como non me dixeches que viña a tocar unha muller que puña no cartel? Bueno, en fin. Vale, pois nada, volvendo á agorafobia, podemos decir, estamos moi orgullosas e moi contentas de chegar onde estamos hoxe en día. Xiramos por bastantes sitios. Esta foto é un pouco representativa dos últimos 2-3 anos, porque sí que non lo pasamos bastante de aquí para lá, entre furgoneta e avións. Entón, estivemos en Estados Unidos de xira 2 veces, o cal nos encantou. É o que decía antes Belén sobre o exotismo de ser muller, para nada. O sea, eso, digamos, parece que é unha cousa un pouco máis de aquí, de España, porque fora de aquí ser muller ou home é indiferente. O que miran é o que ti faz, é que ti teñas talento ou non o teñas, e punto. Estivemos tamén en Filipinas por algún motivo de xira, chegamos hasta ali, e tamén foi o máximo, un choque de cultura, sobre todo a nivel musical, moi grande. Estivemos de xira varias veces tamén por Reino Unido, que nos encanta, bueno, por diferentes sitios de Europa, Alemanha e demais. Bueno, por España, recorrémola 500.000 veces, o sea, non nos cansamos. De feito, casi estamos máis cómodas en furgoneta que na nosa casa, realmente. Bueno, con isto que quero chegar é que eu empecé con 13 anos dunha forma prácticamente casual, o sea, eu non sei se non se deran todos estes factores que se deron para que eu non sei, supese o que é unha batería, me pudera sentar en unha batería, me guiaran, falaran con meus pais, todo isto. Eu non sei se hoxe en día acabaría sendo batería, ou ao mellor sería o máis adiante, non o sei. Pero o importante é que cada un e cada unha de nós fagamos o que nos pete, o que ti vexas que che enche, e o que ti vexas que che fai feliz, sigas por eso, porque eu nunca pensei poder dedicarme profesionalmente a isto, é o que estou facendo agora mesmo, tanto ca miña banda como en outras bandas, como gravando baterías para outra xente, etc. Para min é un soño feito realidade. E o máis importante, que eu na miña época non tiña, entre comiñas, referentes aos que eu verme reflexada, non tiña esta Metal Coin, en pouco máis.
Entón, se non tes referentes, tens que pensar que o día de mañá ti podes ser o referente. Porque, por sorte, moitos concertos veñen a falar rapazas que se sinten identificadas comigo, do cal estou super orgullosa, e me din, mira, que eu toco baterías e son moi bruta e nadie quere tocar comigo porque toco moi fuerte e tal, pero vinche a ti e, pois genial, tía, pois é o que hai que facer. E nada, pois, se non coñecedes a agorafobia, invito vos a que nos busquedes en redes e deixo vos uns segundiños dun dos últimos videoclips que sacamos, que as fixemos con imaxes de momentos do directo e demais. Bueno, perdón, que me esquecía. Este foi o punto álxido da nosa carreira, sobre todo de cara a gallarnos o respeto de nosas aboas. Porque a nosas avós dalles igual se nós tocamos ou non tocamos ou o que facemos, pero saber que estuvamos no lugar, pois foi, a verdade, un punto importante.